sendo as 20:31 horas, 8 de novembro de 2023, abrimos esta sesión plenaria de carácter ordinario na Casa Consistorial, en cuanto a unha serie de puntos no orden do día. O primeiro punto do orden do día é a aprobación da acta do pleno da sesión ordinaria do 13 de setembro do 2023. As actas foron remitidas a todos os grupos desta corporación. Non sei se hai algo que engadir. Non sei se, por favor, para que nos quede a votación. Si eu proponería que se votasen as actas. Para, digamos, tratar os temas puntos. Sí, boas tardes, por boas tardes, por nosa parte non hai oposición votar e debatir as tres conxuntos. Moi ben, pois entonces procedemos a... Precisar unha cousa, bueno, máis, nos plenos, nas actas, no pleno do 13 de setembro, hai Sonia Suárez duplicada, e Diego non estaba ese día na acta do 13 de setembro. Hai erros, digamos, en os que asisten, os que non asisten aos plenos. Por lo tanto, simplemente eran eso, que se revisen estas actas, quen asisten, quen non asisten. Solamente serán eses puntos. Sí, nas actas. Despois hai algunha asistencia, ausencia. Simplemente eran eses puntos. Moi ben, pois tomamos nota e corregimos esos temas, pero máis pois as ausencias, desde logo, ben justificados nesas actas e, por lo tanto, procedemos a votación do punto 1, 2 e 3, que son as actas a sesión ordinaria do 13 de setembro de 2023, a sesión extraordinaria urxente do 23 de setembro de 2023 e a sesión extraordinaria urxente tamén do 13 de outubro de 2023. Facemos, por tanto, a votación das actas. Votamos a favor. Aprobase por unanimidade, por tanto, estes puntos, unha vez corregido tamén esas aportacións feitas polo portavoz de Veciños. Pasamos ao punto número 4 da orden do día, que é o convenio de colaboración para a xestión do plan de sustentabilidade turística, nova experiencia gastronómica e o incremento da rota de mercado do destino Terras de Santiago. Por tanto, procedemos deste punto que se pretende a aprobación da encomenda de xestión a través Este punto de orden do día conta con unha serie de antecedentes salientable que hai un convenio entre a Xencia de Turismo de Galicia, o Grupo de Desenvolvemento Rural Terras de Compostela, mediante o cal se articula unha colaboración para executar o subproxecto denominado Plan de Sustentabilidade Turística e Nova Experiencia no Gastronómico da Costa do Mercado Destinos Terras de Santiago con cargo aos fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia. Para isto se convenia tamén previamente a Secretaría de Estado de Turismo e a Xunta de Galicia a través da Xencia de Turismo de Galicia. Por tanto, o que se pretende que este convenio de algún xeito ao GDR Terras de Compostela como entidade gestora deste levantito proxecto. Como saben, o GDR é unha asociación sen ánimo de lucro onde Vocación forma parte conjuntamente con toda a comarca de Santiago de Compostela. Hai un decreto da alcaldía do 30 de outubro polo que se aproba un convenio de colaboración para a xestión do plan de sustentabilidade turística, un proxecto que conta con un importe de 1.300.000 euros para os 10 concellos que conforman os socios do GDR e onde Vocación participan con unha subvención de 87.000 euros dentro do RS2, que mellora de eficiencia energética do epígrafe 2.2 de mobilidade sostible, senda dos pescadores e viticultores do Río. Por tanto,
executado este convenio, bueno, pues entraría por ese investimento de 87 millóns no marco da senda dos pescadores e viticultores ademais da serie de puntos que forman parte deste acordo que vamos a acordar hoxe, pois é primeiro aprobar a encomenda de xestión ao que supón o convenio de colaboración para a xestión do plan de sostenibilidade turística, nova experiencia nova económica, a través do marco deste plan de transferencia, seguro da traslado de acordo a vía de Terras de Compostela, ao Departamento de Secretaría de Intervención, dándolle conta por su primeira votación local, a primeira sesión ordinaria que teña lugar, terceiro comunicar esta convenio, unha vez asignado o control de transparencia do Concello de Boqueixón, o alcalde facultar o alcalde presidente do Concello de Boqueixón para asignar o convenio de colaboración, así como para a xestión de todo o relacionado con este convenio de colaboración do plan de acompáñase tamén como modelo de convenio de colaboración que forma parte tamén do orden do día, haberá unha colaboración especial sobre todo por parte do Concello de Vela, que vai ser sobre todo a entidade xestora ante o VDR e ante a xestión dos fondos de residencia e a xestión dos fondos e nos trasladaremos toda a información tamén ao Concello de Vela, que é a organización dos 10 concellos que está a cometer esta tarea de xestión administrativa deste proxecto. Para o debate deste punto ten a palabra Eiris Con respecto a este punto, pouco hai que dicir, o noso voto vai ser pospositivo neste sentido. Moitas gracias, ten a palabra o señor Iglesias, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular. Quedou perfectamente explicado polo señor alcalde, tanto o contido do convenio como o contido dos acordos que hai que tomar, con pouco de los acordos que non nada máis que aportar ao debate. Moitas gracias, señor Iglesias. Votamos, por lo tanto, este punto número 4 da orden do día. Votos a favor. por unanimidade, pasamos por lo tanto ao punto número 5 da orden do día e o expediente 2023 regulamento do réxime interno da Escola Municipal Reña Lupa, modificación do aprobación inicial. Este punto conta tamén por antecedentes, a legislación aplicable a este punto e o que se pretende modificar neste apartado o artigo 3 do regulamento del régimen interno da Escuela Infantil Reña Lupa. A prestación do servizo da Escola Infantil Municipal é unha competencia municipal, por lo que o Concello ten a potestade de modificar o seu regulamento de régimen interno, trátase como decía modificar o número 3 e por lo tanto por suprimir o punto 3.3 que se refire a baremación de admisión e o que se trae ao debate e eliminación expresamente en terceiro lugar e sempre que haxa plazas vacantes poderán acceder tamén persoas de concellos limítrofes sempre e cando acrediten haber quedado excluídos das listas de omitidos excluídos do seu concello ou que no seu concello non dispoñan deste servicio. Evidentemente, todos os concellos da nosa contorna contan co servicio municipal de gardería, por lo tanto, creo que non é preciso contar con este punto e además motivada por a necesidade de manter o equilibrio orçamentario do Concello de Boqueixón,
xeito que os recursos orçamentais de Boqueixón sexan destinados integralmente pois, a enseñanza e os nenos e nenas do noso concello. Ao mesmo tempo, pois, para aproveitase actualizar os algunhas referencias normativas para adaptar os tramos do IPREN para como aparecen no propio documento en un pleno, creo que Por tanto, a proposta deste acordo de aprobar inicialmente a modificación do regulamento da Escuela Infantil Municipal Reino de Boqueixón, segundo un período de exposición público de expediente publicado no Traboleiro de Editos da Casa do Concello en o Boletín Oficial da Provincia da Coruña por un plazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinar e as presentar reclamacións que estimen oportunas a definitivo acordo que inicialmente se adopta se non se presenta reclamacións ou ordenacións que evita a aprobación inicial. Expone, por lo tanto, tamén un documento ao texto íntegro como quedaría o regulamento da Presidencia interna e para someter a debate a palabra Iris Castro, portavoz do Grupo Municipal de Vecinos de Boqueixón. Gracias. Con respecto a este punto, imos votar tamén favorablemente, pero quixéramos saber por que se cambia ahora. Entendo que será porque quedan prazas vacantes. Supoño que é unha das causas, que isto xa leva tempo feito. Entendo que non ten sentido digamos, que existira isto, non? E en consecuencia imos votar favorable a proposta. Moitísimas gracias, señor Iris. Señor Iris, portavoz dos señores, a palabra ao señor Iris, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular. Moi ben. Pois, como xa se recolleu na proposta, foi reiterado pola Presidencia do Concello, procédese a modificar o artigo 3 do reglamento da Escola Infantil Reina Lupa e esta modificación é un pouco motivada pola necesidade de manter o equilibrio Boqueixón e o feito de que se faga neste momento regularizar esta situación que ben acaba de describir. Un momento había que facelo e ese momento chegou agora e procedemos e procedemos a facer esta modificación. Gracias, señor Iglesias. Pasamos, por lo tanto, a votación deste punto. Votos a favor, se puede anunciar que se aprobado por unanimidade. Pasamos á segunda parte de expediente número 6, son os decretos da alcaldía do 1 de setembro ao 23 de octubre de 2023, por que se trata por ser tomada razón por lo que es la corporación, que está emitidos en todo o corporación, no punto número 7, son os reparos de legalidade emitidos por la Secretaría de Intervención en el 1 de setembro do 21 de octubre de 2023, por lo tanto, toma de razón. Aportamos el creo que non hai ningún reparo de legalidade neste tema, pero que corresponde a todos os casos. E o punto número 8 pois é unha moción conxunta dos grupos municipais de Boqueixón de vecinos de Boqueixón e tamén do Partido Popular, por lo tanto, foi unha moción a que estivo traballando os dous portavoces, pois eu casi en vez de darlle lectura a moción, pois si entre os dous faceres nos dá desconta do traballo que fixestes. Ten a palabra Iván Iris, despois señor Iglesias para complementar esta moción conxunta que se aprobará salvo que o debate vaya por outro lado por unanimidade. Ten a palabra, señor Iglesias. Gracias. Con respecto a este punto, entre ambos grupos, previsiblemente por ambos grupos.
É unha moción para intentar digamos, millorar o transporte público no noso Concello e a capital, e basease en 6 puntos que se trataron dúas xuntanzas, como xa no propio articulado, e fundamentalmente pois creo que a máis significativa delas é a primeira, que é crear un aparcadoiro, unha zona de intercambiador no límite do noso Concello, dos cales se podría beneficiar inclusive Vedra Touro. Iso hai que ver se é factible e ver en que zona. Despois o acordo 2 é incrementar unha liña de Lázara, porque vese que a última liña antes das 8:30 da tarde, e creemos que é significativo ter unha liña máis tarde das 8:30, porque digamos, hai xente que se pode ver ben beneficiada. O acordo terceiro xa se dixo algunha vez o de que se fagan máis frecuencias con Lestedo, xa que Lestedo é a parroquia máis significativa en número do noso Concello, por lo tanto creemos importante ese o punto cuarto sería o de reajustar as frecuencias existentes en base á actividade dos estudantes dos nosos veciños no Concello de Santiago. En función disso, ver que se pode axustar. O punto 5 é informar. Aparte de que se fagan cousas, hai que informar de que están feitas. En consecuencia, pois, informar de que liñas hai, de que rutas, e de que existe o servizo baixo demanda, que moita xente non sabe da súa existencia. E, aparte diso, incentivar o seu uso. Este punto, supoño que precisará Xosé Manuel despois, se está feito en parte. E o punto número 6 tamén está, creo que en parte, creo que polo señor alcalde, digamos que insistiu en que se arranxase a AC261, esa é unha das vías polas que pasa o transporte. Pero, aparte desa, pois, a AC960, algún tramo da queda, e outras vías. En consecuencia, esos son os 6 puntos que se basea, e creemos que é algo que fai. Nada máis por nosa parte. Gracias, señor Iglesias Castro, tamén como Iglesias, como tamén portavoz que estivo traballando nesta moción. Ben, pois de todos é coñecido que os grupos políticos aquí representados nesta corporación, os veciños de Boqueixón, son conscientes de que que nos une coa capital de Galicia é susceptible de ser mellorado, pois chegamos a un acordo para traer esta moción de maneira conxunta e articular eses 6 puntos que acaba de decir Iván. Quería facer unha pequena punto primeiro, que vi crear un intercambiador aparcadoiro na zona do polígono industrial de Segure. Realmente nós non imos a crear un intercambiador en primeira instancia, senón o que vamos a facer é reunirnos tanto solicitar reunións tanto coa Xunta de Galicia, o Concello de Santiago, coas entidades, coas institucións que teñan competencias en materia de transportes, para estudiar a posibilidade de que se cree ese intercambiador, os reos serían municipais. E despois no punto que falaba Iván de informar a veciñanza das liñas horarias e das servizos de baixa demanda para os servizos de baixa demanda, promovendo o seu uso,
por parte do Concello, pois xa se elaboraron uns horarios que van a colocar nas marquesinas e posiblemente se vai a estudiar ou vai se ofrecer aos usuarios para que pasen as líneas de autobuses e colocalos tamén ali para que sirvan de información, colocarase na página web pois da ruta de Ponteledesma a Susana. Xa están impresos e nos próximos días pasarase a súa colocación. Nada máis, non vou a releer o que xa está escrito na moción, destacar a colaboración e a boa predisposición do grupo de vecinos deste traballo e esperemos que nun futuro non moi lonxano poidamos ver os frutos. Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos, por lo tanto, en todo caso, como se fixo a mención, pois algunhas das melloras na CIE 261, hai un proxecto de 50.000 euros que vai executar a Consellería e en breve vai enviar a cosa que interesa en todo caso, pois tamén a decisión que ahorita está trabajando na redacción de un plan de marcas inas separadas na Nacional 60 261, creo que pode ser un proxecto tamén interesante que cando a Xunta teña en ante o proxecto, pois os someterá a información pública e parte de esa pois daremos conta e o trasladaremos a veciñanza para que poden facer as alegacións. Creo que no transporte hai cousas feitas, e hai moitas por facer e, polo tanto, se xa ben vida que camiña sobre todo por o tema de entre todos ir mellorando o servizo de transporte metropolitano. Votamos a moción, enténdese que votamos votos a favor, apróbase por unanimidade, matados os puntos do orden do día. Pasamos á última parte desta convocatoria, que non habemos máis mocións. Pasamos ao punto número 9, que é de fogos e prendas. Non sei como... ¿Por dónde empezamos? Bueno, pues ten a palabra señora da Silva Morales. Nada, son dúas consultiñas moi rápidas. Ahora que comezou a andar o servizo de madrugadores, é simplemente consultar si desde que se puxo en marcha houve máis solicitudes e si alguén, o mismo que consultei naquela reunión que tuvemos, si alguén consultou esa posibilidade de ampliar a entrada antes das 7:30 ou incluso de incluir o almorzo unha pequena cuota ou de alguna maneira. Moitas gracias por a pregunta. Pues habrá de que Madrugadores de vocación, despois da pandemia que funcionou. Antes da pandemia funcionou uns meses e foi disminuindo o número de usuarios e, por lo tanto, neste momento decideuse empezar con este programa. Estamos intentando facer e dar máis difusión, tratar de enseñar un pouco máis de conseguir máis usuarios, porque senón os usuarios actuales o número de 6 e o grupo normal sería 15. Claro, pues estás facendo un esforzo intentar que este programa comece que se poida consolidar, por lo tanto, está ben telo aquí a pleno e sobre todo motivo máis para falar para que exista o horario de 7:30 a hora de escolar e non estaba contemplado o tema do desayuno. Si o temos comentado
convocatoria se incorporará eso nos horarios antes das 7:30 para si hai demanda ou non, nadie nos trasladou nese sentido, pero bueno, o que se trata é para que o servicio se poida consolidar, efectivamente, necesitamos ter máis usuarios, evidentemente, nas siguientes convocatorias, tratar de implementar os servicios de desayunos. En todo caso, si alguna familia requiere de que si levan o desayuno estar por parte da persoa cuidadora. Non sei se hai alguna pregunta máis. Santas Marinas Lourenzo. Algúns veciños e veciñas estánse nos queixando que a hora de contratar a fibra, a dirección física do domicilio non coincide ca que corresponde co Google Maps nin co Catacasa, ocasionando así retrasos no acceso á fibra. Non sei se vostedes teñen coñecemento desta Llévase dando desde fai anos. Non é algo novo. Vale, pues moitas gracias pola pregunta, tamén dá pé a falar dun proxecto moi ambicioso, que é o da Xenatura da legislatura pasada, que é unha geolocalización de todas as casas, a numeración e renumeración de todas as casas este do xa está numerado, numerado de novo, por tanto a numeración deste do está correcta, está ben, e agora o que se vai intentar facer, como esta semana con Elisa Norte, que é este servicio con a entidade colaboradora de Catastro, habitualmente o que se vai tratar renumerar no resto das parroquias, correxir certas numeracións que se que correxir en algúns casos tamén onde aparecen máis núcleos existen no nomenclatura oficial da Xunta como pode ser de rebordados que se subdividen analizalo como queda e ese programa que se pon en marcha vai axustar tamén numerar as parcelas urbanas, as casas e actualizadas en catastro geolocalizadas a través de Google Maps. Creo que poucos concellos están traballando nesta liña, creo que é unha liña acertada, leva o seu tempo, creo que pode quedar un traballo importante de cara ao futuro. Tamén queremos solicitar por escrito a comunicación previa das obras que se están realizando no coñecido como Casiño del Esteiro. Miramos a nos decretos de Moi ben, entendo que van a solicitar por escritos. Sí. La que van a solicitar a información por escrito. Fai escasamente 2 meses que xa cobraba na parroquia da Granxa e algún xa foi polo temporal ocasionando problemas á veciña. Comunicarse ca empresa, que non é normal que levan postos 20 anos que non caian e uns que levan escasamente 2 meses caian. Pois ben, moitas gracias a liña de percorre sobre todo a parroquia de Granxa requerido unha serie de melloras que foron executadas por da empresa coa instalación de novos tendidos, de novos postes, ese tendido é unha obra que nós estamos e aplaudimos porque é unha necesidade por na parroquia de
da Granxa e efectivamente o sábado houve unha avería de corte de luz e sobre todo pois foi un corte de luz debido sobre todo pois a temporal e o derribo pois da línea de media tensión referido pois a línea de media tensión severiana que sobre todo na línea de baixa recibimos a comunicación máis de que a xente además de que a xente chamou a súa compañía e o Concello recibiu notificación de varios veciños que estaban sin luz. Eu personalmente falei co responsable territorial de Santiago deste tema e a verdade que sobre todo a resposta inmediata que deron porque en cuestión de ás 11:57 da mañán xa nos comunican que teñen dúas brigadas traballando na zona para intentar localizar e recuperar o servicio e son dous apoios de media tensión dañados por a derivada ou transformador de Ribeiro para solucionar este tema o que trasladaron foi un grupo de hidrógeno para dar cobertura a toda a parroquia de Ribeiro hasta o luns. O luns, xa o propio fin de semana estiveron gestionando permisos con veciños da parroquia para colocar unha nova torreta e no propio luns foi colocando esta torreta nun tempo récord os veciños estiveron sin suministrar de 3 horas e deu que resposta rápida e o desexable, efectivamente. Hoxe está xa funcionando a nova instalación, a nova torreta, e evidentemente son as circunstancias que no caso non é un problema ou unha deficiencia na execución da obra. Falando de temporais, seguimos sufrindo últimamente, porque non se fai cumplir a distancia entre os viais e as plantacións. Porque sí que é certo que están caendo árbores á vía e ves que non están respetando as marxes, que hai unha normativa. Porque a tendencia é que vamos a sufrir máis temporais cada vez máis fortes. Hai unha lei do Parlamento de Galicia que regula as distancias entre as pistas entre os concellos non todos os concellos teñen que manter debido a que o tema dos incendios sempre se foron un tempo de resposta moi rápido salvo en 2006 no Concello, menos metros os que hai que refranquear, pero bueno, un tema no que a Xunta de Galicia están traballando, están notificando, hai moitas notificacións feitas e evidentemente é un tema que ten un alcance potente, liberar as franxas de seguridade das carreteras e un tema que efectivamente vai levar o seu tempo, os pasos están dados, os camiños están marcados e evidentemente é algo que máis pronto que tarde se ten que ir executando, pero bueno, nadie se pode olvidar que temos máis de 3.000 hectáreas de masa forestal, son moitísimos propietarios e iso leva o seu tempo e a Xunta está traballando nesa liña, hai varias carreteras que xa foron notificados os propietarios que non tempos
executan o traballo, outros fan os máis remolóns, teñen unha segunda notificación, teñen unha terceira notificación, e se ao final pois non cortan, pois a administración que ten que cortar e facerlle cousarlle pois os costes. Evidentemente É unha tarea que está emprendida e que vai levar se está traballando no tema. Que se está traballando no tema. Estáse traballando no tema. Respecto a parada de autobús situada no edificios do edificio manifestar que non queremos nos manifestar que non nos parece o lugar máis axeitado. Polo que puedo falar con algúns de vostedes, co propio técnico do Concello, en primeiro lugar está situada onde non existe tendo que cruzar hasta tres carriles. Está situada na salida dunha curva polo que a visibilidade non existe ningún lugar onde resguardarse están aí en pé. Entran e saen coches. O autobús queda parado no medio da Nacional 525. E hai lugares habilitados con marquesinas parada a escasos 150 metros. Non está declarada propiamente como parada. Pode o Concello buscar algunha alternativa viable e máis segura? E o Concello neste caso responde a unha petición da Dirección do Centro Educativo de Vedra, unha petición que está avalada polo Servicio de Transporte de Educación, unha parada validada pola propia Consellería, por tanto, señalizala. Bueno, habrá que valorar se se pode mellorar a señalización ou non, máis en profundidade no tema que señalizaron, perdón. Señalizaron, sí, pero validaron como para... Sí, está validada por la Consellería de Educación y efectivamente responde a unha petición. Sí, si non estivera o transporte escolar non podería. Estaba parando o transporte, falei con responsables, está validado, do outro lado da carretera, pero non dese. E o que nos trasladan é que conta con autorización do Servicio de Transportes da Consellería de Educación, que me consta traballei con eles que son moi rigurosos para autorizar unha parada onde paran o autobús. Eso está totalmente supervisado porque o autobús cobra por kilómetro, por cada metro que fan, por lo tanto que a nadie se escapa ese tema. A mí, falamos con responsables, dixeron que estaba validado do outro lado da carretera, o sea, cando os nenos veñen do colexio, pero non hai. Se non estivera validada non podería parar o servicio público que ten. Estaba parando o autobús, a mí a esta corporación non ten ningún no Centro Educativo de Vedra, marcado na Consellería de Educación, además que se nos piden que señalicemos esa parada e non hai nada contrario que esa parada tengamos algún tipo de condicional. Pode gustar máis ou pode gustar menos, bueno, pois é unha cuestión. Creo que non é o máis seguro, porque están usando tres carriles. Pero os nenos teñen que cruzar polo paso que está nesa carretera. Hai un paso de peatóns, hai un espacio que teñen que cruzar e evidentemente se cruzan por onde corresponde, está cometendo a infracción, que cruzan non é a parada. En todo caso, bueno, nese sentido, esta corporación ou este grupo de goberno está totalmente tranquilo coa situación desa parada.
Non sei se hai unha pregunta máis que queira Tamén formular. quería solicitar un proxecto da aulas do parque infantil. Moi ben, pues claro, tal como anuncio, se vai presentar por Tal escrito, como anuncio, se vai presentar por escrito, pues se vai por escrito, pues que solicitado por escrito, pues teñamos a información, pues cuando teñamos a información, pues xa lle damos resposta. Señora Iris, Sí, comentar. eu son varias, unha delas é unha puntualización, unha ampliación do que dixo Ángela, que a norma que vostede facía referencia sobre a limpeza das marxes, as pistas das franxas, unha norma do ano 2012, unha lei 7/2012 do 27 de xuño de Montes da nosa comunidade. De 2012 a 2023 pasaron 11 anos. Se a Xunta de Galicia en 11 anos non foi capaz de facer cumprir unha norma que na mesma fai, fíxense vostedes, non? Hai concellos que pola súa conta fan cousas agora, non? Por exemplo, unha proposta que fixo o Concello non de Touro, fixo o señor alcalde de Touro un ban que dicía isto: fai saber que ante a situación de condicións meteorolóxicas adversas e a presenza de árbores situadas a carón das estradas, con risco de caída sobre estas, faise necesario un chamamento á colaboración dos propietarios para que procedan a súa corta, a fin de reducir riscos e evitar posibles danos. Por lo tanto, pídese aos propietarios que corten e retiren as árboles, non cortar, non cortar e retirar as árboles que están en risco de caída sobre as estradas. Isto foi con data do día 3 do 11 deste ano. E xa non digo iso, é dicir, facer campañas informativas, agora que está tan de moda cartaces e publicacións, non? Publicacións vía Facebook, vía xanela, etc. Isto tamén se pode pôr nas xanelas que se manda polas casas de unha forma efectiva de que nos enteremos todos sobre a norma. E que se pode pôr neses cartaces ou nesas publicacións as distancias mínimas que deben guardar con respecto a pistas, pero non só pistas, con respecto a edificacións, etcétera, etcétera. E isto facelo sempre, evidentemente, en colaboración cos agentes medioambientales, e informar a si mesmo que o seu incumprimento podría acarrear multas de entre 100 hasta 100.000 euros. Eu creo que explicando ben, dicindo aos veciños e ás veciñas, non só a parte boa, senón tamén a parte mala, claro. Isto se cumpre fehaciente. E como ben dicía antes, os concellos nos que hai risco de incendios, as distancias cambian, evidentemente. Pero, bueno, esta norma, que dicía referencia antes, é unha norma do ano 2012 que se modificou no 2019. Pero, polo que se ve, non só é o noso Concello, que é certo, pero, digamos, nós temos que falar do noso Concello porque é o que nos atinge. Por lo tanto, queda dito a nosa proposta é que se faga cumprir a normativa que xa está feita e que xa está, digamos, en vigor dende o ano 2012, por tanto, dende fai 11 anos. Ben, a parte desta ampliación da cuestión que fixo Ángela, quería facer outra prerroga, que xa se fixo tamén, pero que non se... e a resposta foi tomarémolo en consideración, pero visto que non se toma en consideración, volvo a reiterar esa. E cal é ese rogo? Que as visitas oficiais que se fagan ao Concello se tente contar coa oposición tamén, porque a corporación do Concello está formada por 11 persoas. Por que digo isto? Porque, por exemplo, dice o Conselleiro de Cultura, o señor Román Rodríguez, o alcalde, veñen a visitar o CPI Antonio Zoco, unha visita na que estiveron acompañados polo delegado territorial da Xunta, que non teño o prazer de coñecer, nin o señor conselleiro, así como gran parte do grupo de goberno e da dirección. Non estivo a oposición porque non se lle foi convidada a isto. Isto xa se dixo algunha vez. Despois visitou tamén o noso Concello
está posto na xanela, polo tanto é público. O xefe da comandancia da Garda Civil, o coronel Fernando Pedre, tampouco se convidou á oposición. Debe ser que tampouco pode participar nestas sesións. Eu entendo que canta máis xente participe, membros da corporación, máis posibilidades hai de que se falen distintos temas, e se hai algún tema que non sae, pois que poida sair. E, polo tanto, ese outro rogo pola nosa parte. Ben, a parte deses dous rogos, temos coñecemento tamén que se lle remitiu a subdelegación do goberno a nosa comunidade o día 3 de outubro unha carta pola inseguridade existente en algúns puntos do noso concello nos últimos tempos. Temos resposta a esa carta e, por outra parte, isto xa cambiando de tercio, quixéramos facer extensibles por parte do noso grupo a felicitación que me consta que se fixo a Adrián, un de voluntarios de protección civil no noso concello, por a axuda prestada na campaña de vacinación COVID no Centro de Saúde do Forte, que foi exemplar. E unha cuestión, fai poucos días solicitábanme dende o Centro de Saúde do Forte que se mantivese unha xuntanza. Non sei se foi posible marcar unha data ou ainda non se sabe nada sobre este tema. Nada máis pola minha parte. Tomamos conta dos rogos en canto a resposta, efectivamente, pois eu remitimos unha carta a subdelegada do Goberno do Estado na Coruña, unha carta que tampouco trasladamos aos medios para que dicen a subdelegada, máis de mandalla carta, chameina por teléfono para trasladarlle bancos a Santiago, que nos estaban trasladando varias incidencias que se deron na región, como roubos nos garaxes en varios garaxes dos edificios del Estedo, o roubos tamén do material eléctrico no campo de fútbol do Forte, tamén entradas continuas no punto. O certo é que a resposta a esa chamada foi a chamada tamén inmediata da Guardia Civil que estaba en Santiago, chamou na mesma mañá, dixo no vídeo se estás paso por ir visita, a cousa de recibir unha chamada ás 11 da mañá ou ás 10:30 e ás 11:30, 12 ele estaba aquí. Nese caso, nin siquiera de dar conta, nin siquiera os concelleiros do grupo do goberno, acompañaba o señor Monín, que estaba nese momento no concello, e efectivamente, no caso de educación, efectivamente, para outra vez trataremos de cursarles a invitación. Por tanto, a resposta a esa carta da subdelegada do goberno, trasladarnos unha serie de información que les poden contar no tema de os que estaban traballando sobre o tema. Todo o que se pode decir é que os roubos non é do entorno daqui, cercano, pero estaban traballando nese sentido. Algo saliu nos medios de comunicación, pero non sei se esa investigación ou non, pero que siguen traballando nese sentido. E nada máis pola miña parte. Respecto ás outras cuestións, con respecto á xuntanza co persoal sanitario do noso centro de saúde, e titularidade da xunta, o persoal sanitario atende a veciños e veciñas do noso concello, por tanto, creo que sería convinte manter unha xuntanza. Por suposto.
breve facemos, a verdade é que estaba comentando o municipal, municipal que falaches con el, falando comigo, non sei, neso momento non concretamos día nin hora, pero bueno, breve inmediatamente. Sí, bueno, poñémonos poñémonos en contacto con eles e convocamos unha reunión con máis tranquilidade. Bueno, pues por o grupo pro la que non hai ningún problema que facer, por lo tanto 121 a 20 horas damos por rematada esta sesión ordinaria. Moitas grazas e